A maquinaria xa traballa na praia de Silgar para poñela a punto de cara a tempada forte do verán. O Concello de Sanxenxo iniciou un movimento de 10.000 metros cúbicos de area na zona leste do areal para recuperar o seu perfil orixinal e ampliar a zona de desfrute. Esos 10.000 metros cúbicos de area van a permitir que nesa zona este da praia haxa máis espacio de praia seca, por lo tanto os turistas poidan unha praia tan emblemática e urbana como é de Silgar disfrutala con moito máis espacio que non ver cousas aí por raras. A actuación ten un custo de 48.000 euros e está previsto que remate este sábado 29. Os traballos están a realizarse con 2 dumpers, unha excavadora e un camión que devolverán ao seu lugar a área desprazada polos temporais do inverno. Cos temporales que hubo no inverno a area subeu moi para arriba, sobre todo nesta zona daqui do centro da praia hacia a zona este, hacia o lado esquerdo, mirando o mar, e esa zona que facemos é rebaixar a area, como se pode comprobar no muro que quedou a barallilla enterrada, por lavapés e eso, e mandarlo máis hacia espacio para ter máis praia na zona máis estreita da praia. Sanxenxo tamén está a realizar traballos de mantemento noutras praias. Por exemplo, en área de Agra, en Dorrón, están a acondicionar a actual rampla, dotando a de maior anchura e accesibilidade coa colocación dunha lousa de cemento rugoso. Tamén se instalarán unhas escaleiras para salvar a pendente de entrada á praia. A actuación ten un custo que rolda os 3.000 euros. E ao final estamos facendo nós cousas que tiñan que facer outras administracións, pero bueno, nós debémonos ás persoas daqui e aos turistas, e o que facemos son esforzos económicos moi importantes para resolver temas que xurxen nas orellas do mar. En Sanxenxo temos 17 bandeiras azuis, temos uns serenais magníficos e hai que invertir cartos aí para que estén as praias en perfecto estado. Ademais, mañá está previsto que se inicien os traballos de reparación do muro da praia de Lavapanos, que presenta un alto risco de caída. Neste caso, o investimento será de preto de 40.000 euros.